Vaya regalo nos fai, Monbus Ardoiro, aqueles que temos unha pila de anos e que nos 80 e principios dos 90 seguíamos con moita expectación a NBA. Traer o Obradoiro, a Praza do Obradoiro, ni máis ni menos que a Craig Hodges. Un adiantado en todo. Benvido, Craig, seguro que vas a pasar un rato agradable, vas a vivir unha experiencia inesquecible, vas a vivir momentos máxicos nesta aventura. E o que é importante, cando remate todo isto, vas a ter moito protagonismo no documental. Neste sí que vas a ter moito protagonismo.